Eu creo que hoxe, este acto se convirte no inicio da celebración de unha sentencia histórica. Sentencia que algunhas xentes que levan anos mirando para outro lado consideraban que nunca se produciría. Pois ben, o Supremo reconoce que nós vimos defendendo a vida e a legalidade e que, por outra banda, Reganosa e os seus socios o que estaban xogando coa nosa vida. Pero esta sentencia, sendo histórica e moi importante, nos plantexa a súa vez a necesidade de incrementar a participación de todos nós. Nos obriga a facer un esforzo porque a Asamblea Cidadá, que temos que convocar inmediatamente con todas as entidades, e por outra banda a Marcha Mugardos ten que ter unha gran dimensión, porque non nos olvidemos, Reganosa, a Alcaldía de Mugardos, a Xunta de Galicia estarán interesados en torpedear, dificultar e prolongar esta situación. De nós depende, da nosa capacidade mobilizadora, da tarefa de informar, incluso de recoller firmas, depende o que esta sentencia non se manteña por tempo no caixón. Por tanto, ánimo para diante e unha vez máis, Reganosa, ilegal e perigosa.